Temos empezado o noso programa de Efervesciencia en moitos sitios diferentes, pero nunca un sitio como no que nos atopamos agora. Estamos no interior dunha mina abandonada de wolframio. Estamos no... máis de medio metro de profundidade. Mira, que temos aí arriba? Esa é unha remilla ancha. Esa é unha remilla ancha. Esa non é filón. Ajá. Esta. Esta de aquí. Este cuarzo. E isto nos indica que temos... Aí é onde está o wolfram. A esta Wolfram. Sí. E ti traballabas nunha mina como esta? Non iban tanta pedra como esta, nada máis iba un filón que se chamaba o Braulio, despois era en barro, berresca. Isto foi todo a tiro. Juan Ramón, como é esta mina? Bueno, unha mina clásica en rocha, facendo galerías, procurando cortar a maior parte o máximo posible de veas con mineral, non? Non é unha concentración grande nun solo sitio, sino que é como buscando a probabilidade de cruzar o maior número posible de vetas para despois quitar o mineral, non? Estamos vendo, acabamos de pasar unha pintada que poñía peligro, literalmente. Que perigos podía haber nunha mina como esta? Se hai unha quebra de terra, os que quedan dentro non poden facer nada, teñen que vir de fora a quitar, os de dentro poden quitan. Por aquí íbanos todo con carburo, entonces, moitas veces, cando salía por fora, se un levaba o canceliño ben aceso, outros cá o levaba cheo de wolfram, ou hacía ombreira. E levaban Wolfram aí de estraperlo. E moitas veces, como decían, roubaran o mango do pico, roubaran o tal. Roubaban os mangos dos picos uns aos outros. E depois terminaran por levar os mangos para a casa. Pero para a casa iba sempre un que estaba furado con unha terabela por lado do cubo. E dentro iba cheo de mineral. Que pillería. A xente... Todos os días era igual. É fame o demo. E algún, como había que descalzarse, cacheaban todo ben cacheado, se cara facía unha saqueta, e logo aquí atado como unhas ligas das mulleres. Ajá. Había que transicionar. E a quen lle vendían ese Wolfram que le sacaban así? Había estrapelistas pola aldea e viñanxo comprar. Se valía 16 pesos o kilo, que é así unha presiña de nada. Esta pedra pesa 2 kilos deso. Esta pedría pesa 2 kilos deso. Si fora de volta. Si, que pesa moito. É negro. Tamén non hai blanco, que é o rutilo. Entonces, viña a lutreira aí, e igual xa daban, polo kilo, 10 ou 15 pesetas. E estrapelo, que viñan os trapelistas polas aldeas comprarxo, andaban ás capadas que non te viran, daban xa 16 e 17 pesos. Moita. Si, pero nós, por culpa do collelo o cartiño, como ainda íbanos polas corredoiras, e aí pola mina, íbanos polos camiños dos carros, se chamo corredoiras, que son, antigamente. Facían uns canaliños de madeira, así, estreitiños, e con sachiño cuadrado, botábanos a terra ali dentro, e lavábanos así contra a testa de aquí, e por aquí colléndolle a hojiña, o rejiño da auga. Estábanos así, lavando, e así, ás veces acuchábanos un pouquiño do baixo, e así que se acababa o traballo, íbelo coller. E porque quería o cartiño fresquiño para comer, ibas de entregar a oficina, dabanche 15 pesetas ou 20, comías a conta deso. Ibas a hacer, non? Estas son algunhas das historias que os sabemos de contar dentro dun anaco. Cando saíamos desta mina nos pés do Monte Neme, nos vayamos á aula da natureza a seguir parolando con todo este grupo de xente que estamos de visita espeleolóxica.
Bueno, menos mal que xa temos para cambiarnos. Moi boas noites. Un saúdo de Manuel Vicente. Aquí estamos os de Efervesciencia. O máis valioso que sae da mina é o mineiro. O Monte Neme, a cabalo entre os concellos de Carballo e máis de Malpica de Bergantiños, a ser o protagonista desta edición efervescente. Falaremos de patrimonio, xeoloxía, wolframio, historia e memoria ao redor deste mítico cumio. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. O apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. E logo de ir á mina de wolframio, chegamos a un sitio onde podemos falar devagar de todas estas cousas que está a organizar a Plataforma pola Defensa do Monte Neme. Estamos no espazo da natureza de Oza e temos uns convidados que a verdade que van facer moi interesante todo o que falemos e conversemos esta noite e todo ao redor deste monte. Adrián Eirís, moi boas noites. Boas noites, Manuel. Argallastes un programa, a verdade que moi completo, de Ecos do Nemio. E que son os Ecos do Nemio? Bueno, os Ecos do Nemio é un programa que fixemos este novembro, sobre todo ao redor do que é o wolframio. E un pouco, pois, a ver, os ecos é unha palabra polisémica, non? Queríamos xogar un pouco con esa palabra, porque nos retrotrae ás galerías e tamén un pouco xogar, pois, ca serie de actividades que íbamos a facer, de programas na radio como este, sobre todo de divulgación do que foi o Monte Neme e o wolframio. O Monte Neme e o wolframio. Eu, xa a primeira sorpresa que teño ao chegar aquí, que vexo que sai unha rúa do wolframio. Para empezar. Sí, a verdad que tivo unha importancia, o contexto histórico no que se deu, pois foi algo que foi moi importante para esta zona. E tamén contamos con José Manuel Menéndez, da Asociación Ambiental Senda Nova. Moi boas noites, José Manuel. Hola, que tal? Moi boa noite. Estamos na vosa casa, non? Sí, agradecervos que esteades aquí e agradecervos o interese por este Monte Neme, por estes espacios, non? Monte Neme é o protagonista, para os que non son aquí bergantiñáns, que é o Monte Neme. Bueno, o Monte Neme é un dos montes senlleiros de Galicia, un monte mítico, como pode ser tamén o Pico Sacro, o Monte Pindo ou outros moitos que hai na xeografía galega. E atópase, pois estamos aquí no límite entre os dous concellos de Carballo e de Malpica, na comarca de Bergantiños, aquí no límite setentrional da Costa da Morte, se pode poñer un límite á Costa da Morte. O Monte Neme, vale, acabas de comparar co Pico Sacro, co Pindo, o mellor non é o máis alto de todos estes. Non, a ver, o Monte Neme non é un monte especialmente alto, ten apenas casi 400 metros, 387, non destaca pola súa altura, non destaca o mellor por un aspecto en concreto, pero sí destaca polo conxunto de patrimonio que engloba aquí. E ademais, pois, a zona na que se encontra é unha zona costeira, na que é moi preto do mar, entonces chama moito máis, destaca moito máis. E a zona circundante del pois é relativamente baixa, entonces é un punto de referencia tanto para o mar como para a terra. De feito, incluso algúns pois lle chaman Balcón de Bergantiños ou Faro de Bergantiños. Contén diversos tipos de patrimonio arqueolóxico, patrimonio inmaterial, coas lendas, patrimonio
paisaxístico, evidentemente, pola situación, e un patrimonio industrial e mineiro pois, que xa data de fai moito tempo. Ese patrimonio do wolframio que artella toda esta serie de actividades, entre elas patear tamén. Pois sí, a verdade é que estábamos facendo contas agora mesmo e levamos desde o ano 2010 na Asociación Senda Nova facendo rutas polo Monte Neme. Nese amplio diseño de itinerarios que temos tamén se incluye uno que fixadevos o nome que tiña, que era As Pegadas do Wolframio, non? E bueno, que radica basicamente que o nexo común a todo ese percorrido, eses 16 km de percorrido, é o Monte Neme, un Monte Neme onde confluyen tamén as parroquias da parte de Carballo e parroquias da parte de Malpica de Bergantiños, non? Que comeza en Oza, aquí mesmo, na igrexa de Oza, na igrexa de San Breixo, cun patrimonio religioso importante, un dos poucos petos de ánimas que temos hasta aquí, e que remata pois na igrexa de Cambre, no veciño concello de Malpica de Bergantiños. Un itinerario que sempre ten moi boa acollida e que nos consideramos que é un itinerario cunha personalidade propia específica e diferente a todos eles, en canto a que é unha zona específica onde precisamente pues, se vertebra unha das cousas que noutros itinerarios non se vertebra, que a través do wolframio, non? O wolframio que deixa a súa extracción, deixa as súas pegadas, e falabas tamén dos diferentes tipos de patrimonios. Aí está, por exemplo, a Ira das Meigas. Sí, dentro do patrimonio arqueolóxico pois destaca o Cromlech, que tamén é coñecido co nome de Eira das Meigas. Entonces aí xa estamos vinculando estes dous tipos de patrimonio, o inmaterial, cas lendas, que fan referencia pois evidentemente a unha mitoloxía que pois terá as súas bases reais, que serán pois a existencia deste círculo e antigos ritos que se viñan facendo no monte. Eu teño visto fotos da vosa asociación, da Plataforma de Defensa do Monte Neme, no que estades aí cunha pota enorme con sombreiros pintorescos. Que facedes aí? Bueno, esa é unha das actividades que vimos facendo xa por segundo ano. Trátase dunha representación simbólica, teatral, pois do que eran esos aquelarres que tanta fama tiñan. Dice que os aquelarres había en toda Galicia había diversos sitios onde se facían estos aquelarres, eran como unha especie de congresos de meigas. Dos 4 máis importantes que había en Galicia o ano, 2 no solsticio de verán, 2 no de inverno, pois dos 2 do verán, un era o do Monte Neme, o do Nemia. E, bueno, pois conmemoramos un pouco eso, tamén é unha excusa pois para xuntar ali a xente, para poñer en valor o círculo lítico e tamén pois un pouco esa mitoloxía toda que existe no Monte Neme sobre as lendas das meigas. Entón o nome está ben posto, de Eira das Meigas. Sí, e aparte, bueno, esconde máis do que parece, porque a Eira pois era ese espazo redondo onde se mallaba o cereal, onde se poñía a secar. Entonces tiñan solos pois de rochosos, e entón tamén temos, bueno, hai que decir que o Cromlech é unha representación simbólica, o Cromlech destruíuse cas labores mineiras, entón agora só é unha representación que fixeron unha reconstrucción que fixeron os veciños. Pero está documentado en diversos documentos históricos de Murguía, por exemplo, Historia de Galicia, e tamén temos fontes orais de xente ainda que vive, que recorda como era, e contanos, pois eso, que tiñan pois, un chan de laxes, fai referencia un pouco o nome de Eira, a parte das meigas, pois evidentemente toda a mitoloxía das meigas que conleva. E o que acontece agora é que Monte Neme é unha postal de Instagram. Bueno, pasou por diversos estadios o Monte Neme, foi a febre do wolframio, pois agora podíase dicir que estamos nunha febre do Instagram ou febre do selfie, porque existiu unha canteira que agora mesmo está pechada, está abandonada, quebrou en época de crise económica, pois quebrou a empresa que estaba levando e quedou así tal cual. Entón, temos unha zona degradada que ten as balsas que teñen un cor moi chamativo, unha cor turquesa, e, bueno, atrai moito a xente. Eu penso que máis que se debe máis a que ten máis influencia quizáis o lugar, ese espacio privilexiado paisexísticamente no que se encontra,
que realmente o que é o lugar en sí, porque, bueno, non se diferencia moito de outra mina que pode haber en calquer lado, en Porriño ou por aí. O que pasa é que, claro, o contexto, o lugar no que se encontra, pois é moi chamativo. E está causando furor nas redes, ven todo o mundo ali, e nós, pois, intentamos divulgar e facer saber que eso, porque hai moita xente que pensa que é natural, que é un espazo natural, póñese hashtags natureza, lagos, verde, Galicia que te quero verde, Galicia calidade, e, bueno, hai que facer saber que é unha mina abandonada, que xa o sentido común nos di que é un lugar peligroso, e que non é apto para visitar. Efervesciencia, campus de ciencias en contraindicacións. Efervesciencia, campus de ciencias en contraindicacións. Efervesciencia. Temos aquí un mineiro, Darío. Moi boas noites. Moi boas noites. Darío Barreiro, que lembras ti da mina? Bueno, primeiramente, vou dar as gracias a todos que están aquí comigo, en especial a estes dous rapaces que están entresados por poñer o monte como estaba antigamente. Aí está. Vou a dicir que este monte que quitou moitas necesidades e moita fame neste contorno de toda a volta nosa. Porque aí foi todo o mundo a traballar e a ganar os cartiños no tempo da fame para dar de comer aos seus fillos. E a xente que lle decimos agora non o queren crer, porque lle parece que isto é todo unha trolada. E non é unha trolada porque os viron os meus ollos. E aí os homens traballando, e cando viñan para a súa casa, prendo os seus fillos e prendo a súa muller, viñan que a roupiña colgada nun pau toda mollada porque chovía moito dentro. Pois con as galerías, como decían as outras, e pingaba abaixo. E había moito fondo, porque había 3 galerías, unha sobre outra. De cada galería de unha a outra había 15 metros. E do final de abaixo chamábase o pozo. Había unhas bombas moi grandísimas para checar a agua para arriba, pero non se daba feito, porque era moito terreno, porque non había, decir, este é un furado. Non é un furado, eran unhas galerías, pois, se cara andaban con 700 ou 800 metros de profundidade. Vostede cando empezou a traballar na mina? Olha, eu teria 16 anos. Eu tamén que hai ao tempo da fame. Vou fazer 82 anos. Haberá quen lle soe a voz de Darío, porque Darío ten moitas táboas radiofónicas, porque durante 6 anos foi colaborador do Galicia por diante, de Kiko Novoa, esa tertulia que tiña semanal desde Oza, desde o Centro Social de Oza, a moi poucos metros daqui, e agora pois o repescamos para que nos conte toda esa historia do wolframio. O wolframio que é precisamente un elemento químico que está na táboa periódica número 74, pero para explicarnos cal é a química do wolframio e por que tivo o seu valor e sigue tendo, contamos con José María de la Viña. Moi boas noites, José María. Boas noites. Pois sí, é un elemento cunha importancia estratégica fora de todos. Eu creo que a Carballo e a Monteneme case se lle coñece máis polo wolframio que por ningunha outra cousa. José María é profesor, neste caso, profesor xubilado, no IES Alfredo Brañas, formando as xeracións de alumnos, profesor de Física e Química. Ten unha historia interesante. O wolframio é un metal rarísimo. Despois Vidal pode falar deso na superficie terrestre, no fondo non. Na terra é unha cebola moi grande, chea de capas. As cousas máis pesadas se van para o centro, como pode explicar moi ben Vidal. Antes preguntáballe como chegou aquí arriba, o wolframio, o ouro, os metales pesados, como chegan á superficie. E a maior parte das veces o fan por conveccións. O wolframio é un metal, como digo, rarísimo, pero con unhas propiedades incríveis que o fan moi apetecible desde o punto de vista industrial. Se cadra a propiedade máis salientable que ten o wolframio como metal é que é tremendamente, o sea, ten un punto de fusión moi alto, uns 3.400 graus centígrados son unha temperatura moi alta. Para que a xente que nos escoite se faga unha idea, o ferro funde a 1.500 grados, máis ou menos. O wolframio, en cambio, aguanta uns 3.400 grados. Se está tocado, ou sea, mesturado con un pouquiño de torio, é capaz de chegar aos 4.000 grados. Iso é unha barbaridade. Iso é unha barbaridade de temperatura.
Entón, se agora pasamos ás aplicacións no campo militar, hai moitos campos, porque se fan wolframio, a maior parte do uso normal era para filamentos das bombillas, que agora xa están desaparecendo, xa... Todas as bombillas que tiñamos antes de, na era pre-LED, todas as bombillas incandescentes tiñan aí ese filamento de wolframio. Ese filamento incandescente, que podría ter uns 2000 e pico de graus centígrados, precisamente por esa incandescencia xeneraba luz. Pero o máis importante é que justamente coincidiu a Segunda Guerra Mundial. E claro, os canóns fanse... Bueno, os canóns teñen un furado por dentro, se chama ánima, por onde vai a pasar a bala, desde que estopa hasta que sale por fora, tal. Os canóns, a ánima, perdón, dos canóns ten unha espiral para que cando a bala saia para fora o faga xirando, o sea, ten unha espiral desde a parte de atrás hasta a parte de diante que obliga a bala non a que salga dereita, sino que vaya dando voltas, porque por física vaise producir unha maior estabilidade da bala cando vai polo aire e non se vaise producir derivación igual, pero xa está correxida. Bueno, esas ánimas feitas con wolframio aguantaban o que lle fora, o que lle botaban por diante para fabricar esas pezas de artillería. A súa vez, os Panzer, os famosos como se chama? Tanques alemáns, pois eran en certo modo vulnerables hasta que descubriron que as combinaciones de wolframio con outros metais producían unhas planchas tremendamente duras e impenetrables. E por a mesma razón, as puntas de algúns proyectiles tamén se facían de wolframio, porque aguantaban, eran moi duros e aguantaban a fricción do choque, que ainda que son microsegundos, pois en eses tempos se produce un grande incremento de calor, un gran gradiente de calor que era capaz de fundir se o material non chegaba. Esta é a principal cuestión. O wolframio chámase tamén tungsteno. Porque aí hai unha controversia, porque oficialmente na IUPAC, que é o organismo que pon os nomes aos elementos da táboa periódica, desde hai uns anos desbotou o nome wolframio, que é un elemento descoberto por los irmáns Elúllar, por españois, que o seu símbolo químico para que faga encrucillados é a W, e chaman tungsteno. Tungsteno creo que quere decir literalmente algo así como pedra pesada. En un idioma nórdico, noruego, suecio, non me acordo moi ben cale. Esa expresión tungsteno quere decir eso, pedra pesada. E en cambio, pois, o wolframio ven dun nome dun alemán, e aí aparece un litixio histórico que non ten moi a conta, pero os anglófinos falan máis ben de tungsteno e os demais falan de wolframio, hasta que chegou a IUPAC, como ti moi ben dis, que deixou claro que o W vai significar wolframio. Os outros siguen facendo o mesmo, os ingleses siguen conducindo pola esquerda, etcétera, etcétera, non? O sea, cada un é terco donde quere. E nos, diga o que diga a IUPAC, non lle imos cambiar o nome á rúa e vai seguir sendo a rúa do wolframio e non vai ser a rúa do tungsteno. Bueno, toda esta historia de estas propiedades tan aptas para alumear, pero tamén para facer tanques, fai que o wolframio se convirta nun mineral estratégico na Segunda Guerra Mundial, pero España aparentemente era non alineada, era neutral, e se crea aí toda unha época histórica na que conflúen pois espías nazis, espías ingleses, todos eles preocupados polo wolframio galego. Incluso coido que hasta os ingleses poxaban para facer subir o prezo e que fose máis difícil que os alemáns compraran o mineral. Bueno, empezar porque sempre que falamos de toda esta historia recente tan apasionante do wolframio aquí en Bergantiños, bueno, a miña lembranza para Xanfraga tamén, porque fixo un traballo aquí de investigación na zona moi importante e onde bebemos un pouco para toda esta información. En realidade, a primeira explotación pois é 1917, xa hai unha primeira explotación de wolfram aquí. O sea, que xa era a primeira. Sí, na Primeira Guerra Mundial, que ao rematar esa Primeira Guerra Mundial, pois parece ser que, bueno, pois veu esa explotación, pois deixou de producir, non? Pero
dentro desas 3 etapas que se divide aquí un Wolframio en Monteneme, a etapa de Pedro Abelenda volve a repuntar despois e bueno, pues en realidade pues había aquí había o que se chamaba a febre do Wolframio, non? Que incluso se era coñecido na Coruña, non? Unha lembranza pues parecida ao que falábamos da febre do ouro pues no lonxano oeste, non? Desas películas. En realidade hai moita xente que di que queda esa película de aquí de Monteneme que está por facer, non? Esta película pues con toda esa mística tamén do precio que xa entón pois nos anos da Segunda Guerra Mundial, pois nesa fluctuación que había, pois aquí pois conta unha media dunhas 200 pesetas o kilo de wolframio. Eso facía que, bueno, que tamén subira e baixara pois nese extraperlo, dese mercado de extraperlo, nesa roubeta que chamaban aquí os mineiros, e que era era realizada pois gracias a ese mercado negro, digamos, a ese mercado secundario que era facilitado polos aliados, porque os aliados non traballaban co wolfram, os únicos que traballaban co wolfram eran os alemáns, non? Os alemáns sí que necesitaban ese wolfram, pero os aliados pues non sabían traballar con el. Entonces o único que querían impedir os aliados era que ese wolfram chegara a mans dos alemáns para que puderan facer esa maquinaria de guerra tan potente que lles estaba complicando a vida, non? E contan historiadores de que ese wolframio que pagaban os alemáns a Franco era tamén pagado co ouro que lle roubaban aos xudeus, non? É unha especie de película de xogo donde remata por no ano 1944, creo que foi, acaban por asinar un tratado con francos aliados, polo cal se comprometía Franco xa a non vender máis wolfram aos alemáns. Non aínda así, pois no mercado por detrás pois seguiron vendéndolle wolframio. Sí que es verdad lo que cuentan, que lo tiran a la red de Vigo. No es asunto tuyo. Si fuera a buscar lo que tiraron, me lo volvería a comprar. Lo importante es que los alemanes no se quieren con él, porque con este wolframio que extraen donde trabaja tu hermana, fabrican tanques y bombas. Son nuestros enemigos. Y los ingleses sois los buenos. ¿Y los españoles qué somos? Y 500 más. Para vosotros el wolframio es un negocio, pero puede decidir quién ganará la guerra y la vida de muchas personas. A ciencia, na Radio Galega. Isto que estamos a escoitar son exemplo das festas que facedes aquí na plataforma de defensa do Monteneme. Sí, Manuel, bueno, isto en concreto son as muñeiras que tocaron outro día nun magosto que fixo aquí unha das asociacións que forman parte da plataforma, a Torre Vixía, daqui de Oza. Son pois membros da asociación, tamén hai membros do grupo Asona de Bergantiños, eles mesmos pois están facendo a escola do alpendre para manter esta tradición cultural. E aínda non presentamos a todos os nosos convidados esta noite, porque tamén están connosco Juan Ramón Vidal Romaní, que é profesor emérito catedrático de Zooloxía da Universidade da Coruña, e quizáis, se temos que nomear a un xeólogo en Galicia, sempre se nos vai vir na mente a Juan Ramón. Juan Ramón, moi boas noites. Boas noites. Temos tamén por esta parte así da xeoloxía a Víctor Barrientos, que é enxeñeiro do Departamento de Enxeñería Civil da Universidade da Coruña. Moi boas noites. Hola, boas noites. Como ve un xeólogo toda esta zona? Bueno, Monteneme é bastante grande, ainda que hai montes máis grandes, non? É un releve moi curioso, porque é así alongado, precisamente porque é un monte que ten un cerne de cuarzo, de seixo, que aguanta moito máis a erosión, e por iso ten esta forma, non? É pequeno e baixo, pero ten unha vista arredor moi grande, non?
O importante é que todos os minerais que interesan a xente que vive na terra saen todos do interior, non? A pesar do que din que todo está esgotado, que se acaba, a capacidade mineral que hai no mundo é incrível. Nin nós somos capaces de dar con ela, non? Entón, o que pode chamar a atención por que en Monteneme se xuntou tal cantidade de minerais, non? Estábamos falando de wolframio, de estaño, tamén de ouro, de xelita, moitas cousas. Xuntouse porque nun momento determinado da formación de Galicia, hai máis ou menos 350 millóns de anos, aí se xuntáronse varias terras que viñan cada unha da súa parte, xusto no medio, donde se xuntaron, había unha serie de fendas, de fisuras moi grandes, e a través desas fisuras, porque eso se produxo a moita profundidade, empezaron a sair líquidos, fluidos do interior da terra para fora, e aquí, digamos, callaron na terra, e foi así como se formaron as minas, non? É unha maneira de a terra demostrar que está viva e que está continuamente dando materiais aos que vivimos en riba dela. O que soe acontecer nestas cousas, antes de encender os micros, houve aquí unha discusión si isto era a depresión, como era? A depresión meridiana ou... Depresión meridiana ou... Isto se ten que chamar de outra forma. Normalmente é unha definición feita por xeógrafos que teñen máis interese en ver o releve da Terra, non? Normalmente os xeógrafos, sobre todo os antigos, era donde puñan un aceno precisamente. Tes unha depresión que máis ou menos vai desde aquí, desde Monteneme, un pouco máis alá, desde Malpica hasta abaixo, hasta Tui, como dixen, formada pola colisión de dúas grandes masas continentais, que estaba formada por rochas que non eran granitos, rochas alleas que viñan de lonxe, de moi lonxe, como onde está agora Sudáfrica. Pois estas rochas eran moito máis, digamos, sensibles á meteorización por auga. Aquí outra cosa non haberá, pero auga, sí. Entón, que ocorre? Que xustamente onde estas rochas se acumularon, se meteorizaron a máis velocidade que nas rochas que rodean, e por eso creouse esta depresión, unha alteración preferente que afondou máis aquí. Os ríos fixeron o seu traballo, porque todos os ríos atlánticos cruzan a través da meridiana, levaron todos estes materiais e deixaron esa depresión meridiana. Pero agora xa sabemos un pouco máis, entón esa depresión meridiana, valeu no seu momento, pero agora xa está sustituída por outros termos un pouco máis científicos, non? E agora como sería? Agora sería a depresión Malpica-Tui. Bueno, que esa é explícita totalmente. Que ven sendo a mesmo, depresión Malpica-Tui ou unidade Malpica-Tui, tamén se lle chama, porque ás veces esta depresión Malpica-Tui non é depresión, sino que está un pouco máis alta, e ás veces está máis baixa. Iso todo depende do traballo que fixeran os ríos cos materiais que primeiramente, digamos, eliminaron desa zona. O que nos interesa a nós é que nesta unidade Malpica-Tui ou depresión meridiana, ao longo de millóns de anos se foron acumulando unha serie de minerais, como é o caso do estaño, do wolframio e sobre todo do ouro, que, bueno, tivo a súa importancia nun momento crítico da historia de Galicia, cando a xente era moi pobre, e gracias a eso saiu adiante. Favorecendo a morte se apoiou a vida en Galicia. É unha ironía, non? Sí, son os grandes paradoxos dos que inda agora, na actualidade, non nos seguimos librando desto de prosperidade económica nun lado do globo, moitas veces implica destrucción noutro. Víctor, esas aguas que falamos ao principio de color turquesa, de onde ven esa cor? Bueno, ese color, en general, el color del agua, de las masas de agua, depende de varios factores. Sí, la composición, que eso es lo que puede alarmarnos más, en general es casi lo que menos importancia tiene. Nosotros cuando vemos un pequeño lago, como son los que tenemos en esas balsas, lo que estamos viendo es un fondo no demasiado profundo, y lo que vemos es un poco la interacción óptica de los rayos del sol, de la luz que tengamos, con el agua y con el fondo que tengamos. Aquí tenemos un fondo de materiales muy machacados, materiales sueltos procedentes de granitos y de neises, básicamente silicio, aluminio y, digamos, minerales de colores más o menos blanquecinos.
A veces incluso pueden formar unos coloides de silicio o de sílice que son comunes en este tipo de ambientes. Y eso es lo que lo que provoca con la interacción de los rayos del sol y con esa lámina de agua, provoca ese color. Si nosotros cogemos un vaso de agua, veremos que el agua ya tendrá cierta turbidez, pero no va a tener ese color turquesa. Es el efecto que vemos solo a través de nuestros ojos. Es como el arco iris, es un efecto óptico. Ajá, pero o curioso é que hai xente que se baña nesas augas de un xeito non moi consciente. Sí, eso... Bueno, yo creo que ahí el peligro no viene tanto por la posible contaminación de las aguas, la composición. Creo que se habían realizado unos estudios más o menos completos e incompletos, pero digamos, lo que demostraban es que ya hace algunos años, ¿no? Creo recordar que el 2011 o 2014, y se demostraba que el pH era algo bajo y que había algo más de aluminio de lo habitual, pero dentro de lo que son las recomendaciones para el baño o incluso para el agua potable, no es que se salieran demasiado. Yo los problemas que veo para bañarnos ahí están asociados a otras cosas, a un entorno que no está preparado para que la gente vaya a bañarse. Y ya no digo solo a nivel de accesos, de los taludes que hay, sino simplemente que hay restos de maquinaria, hay unos fondos que pueden ser más o menos inestables y tú puedes estar bañándote en una de estas balsas y de repente, pues, no hay que alarmarse. Esto no es Tarzán en la selva, pero podemos tener fenómenos de sifonamiento en esos materiales sueltos y ver cómo a lo mejor nuestro pie se nos queda atrapado y ponernos nerviosos. Simplemente. Los peligros vienen por otras cosas distintas de la posible composición química que sea nociva. Entón, aquí supoño que unha das arelas vosas é que precisamente hai un patrimonio que está deixado, neste caso industrial, alterado, que está deixado da man de Deus, que si ten un atractivo da xente que lle gusta quitarse a foto, pero ao mellor non se fai a foto, ese selfie, nas condicións de seguridade que habería que ter, por exemplo, ou que houvese unhas rutas marcadas, uns itinerarios. Digamos que aí hai cousas por facer. Hai un coste de oportunidade, claro. É dicir, temos aí ese espacio sin restaurar que podería, ao mellor, estar cumplindo outras funcións, ben recreativas ou económicas sostibles. O que non pode ser é que este tal como está, e a afluencia sobre todo de xente nesas condicións de perigosidade que se están expoñendo. Entonces, nós desde a plataforma un pouco o que defendemos é que se leva a cabo unha restauración, non só unha restauración de carácter físico, solo restaurar o entorno de forma ecolóxica, senón tamén unha restauración de carácter integral, que teña que ver tamén coa xente que habita o territorio, que fai actividades nel. Entonces, recuperar as actividades. Monteneme históricamente foi un centro de referencia sociocultural e un pouco tamén o que queremos enchendo de contido esta zona. Porque, Juan Ramón, ti tes experiencia de posta en valor de paisaxes xeolóxicos en Galicia e casos tamén fora de Galicia onde, por exemplo, mesmo a xeoloxía é un valor engadido para facer un turismo responsable e que este relacionado coa cultura, coa ciencia. E, aquí, que temos, por un lado, paisaxe, temos patrimonio, temos as minas, e temos todas esas historias da Segunda Guerra Mundial, as películas que se poden contar, é un sitio ideal para traballar nese aspecto. Sí, pero eu non poría o foco únicamente no wolframio, que é importante porque é un fito na nosa historia recente, non? É moi importante tamén, senón que procuraría outras cousas. Por exemplo, aí temos en Buño os depósitos de barro de Buño, non? Que tamén teñen interese, que están un pouco relacionados con esa historia xeolóxica de Galicia, non? Depois incluso a costa no entorno, non? Que ten arredor de Monteneme ten unha particularidade moi grande. Vemos como unhas superficies planas que están como por enriba do nivel do mar actual. Indo para Malpica se ve moi ben que o vale
o valle parece que está suspendido e despois abruptamente vai chamar. Eso nos está indicando que toda a costa se está levantando, como ocurre en Galicia. Normalmente a xente di que a costa en Galicia é de hundimento, non, exactamente, non, é de levantamento, non? O único que ocurre é que nos últimos 15.000 anos o nivel do mar subiu e por eso está inundada a costa, pero a costa se está levantando continuamente. Hai moitas cousas, non? Pero é moi importante que a xente poda facer unha excursión e antes de ir a comer aprenda algo da historia xeolóxica, da historia da súa terra, porque iso axúdalle a apreciar un pouco máis a súa terra, non? Neste caso, a mí pareceme unha excusa válida, non? Formativa tamén, completar toda a información que se lle dé aos turistas científicos, porque é un turismo científico, e despois facer apetito para a hora de xantar, non? Bueno, eso é importante, eso é moi importante. Darío, a mí o que me gustaría saber é como é físicamente o wolframio, a pedra do wolframio. Si é, como di ese nome que non nos gusta nada, ese de tungsteno, de pedra pesada, como é... A que se chamaba ramilla, que era máis estreitiña, esa estaba en pedra cantaría, pejada por un costado. E polo medio pasaba o vento de agua. Entonces esa machacábase e quitábase a pedra pesada, o mineral. E na outra parte, onde se chamaba Cilón, estaba en cuarzo. Pero entre o cuarzo e diante. E mezclado o cuarzo, manchado negro, e o que se vía negro, ese machacábase, e lavábase nunha cartagenera, e depois refinábase, e almacenábase, e iba para vender, para facer cañóns para a guerra. E vos, cando estabades traballando aí, sabíades para que se utilizaba? Como antes non había máquinas, que decían os señores dantes, vou dicir unha cousa que cara lle gusta, os homes xuntanse, pero as montañas non. Agora, temos homes que non se xuntan, pero agora hai máquinas e as montañas sí. Que as máquinas que hai xuntanse as montañas, pero os homes non se xuntan, porque non os hai. Estamos super contentos de poder contar con Darío por ver esa experiencia en primeira persoa, que son das cousas que tamén haberá que contar a xente que veña a visitalo. Haberá que contar esa xeoloxía e o mellor terá que ser a xente que tivo este primeiro contacto coa mina, que conte cousas, que as explique, que se vaya, bueno, pues facendo esta chamada aquí pro Monte Neme. Eu cando falaba antes, Juan Ramón, é o que me pasa cos xeólogos, que a súa visión do tempo é unha visión tan relativista, claro, para eles un ano non é nada, un século apenas é un suspiro, e vos movedes en millóns de anos, as cousas que pasaron en millóns de anos, e por eso mellor a xeoloxía costa para os profanos ver todos estes procesos. Todo o que vos vedes como superdinámico, esa peli superacelerada que vedes, o curioso é que a xente normal só vemos un fotograma e só vemos o último, e vos vedes toda a película para atrás. Sí, viñamos falando, cando viñamos para cá, co Víctor e Maiseu, que Víctor é xeólogo, aínda que traballe en Camiños, na Escola de Camiños, non? Reivindicamos aí a xeoloxía. Sí, por favor. Viñamos falando precisamente do conceito que temos como introducido nos nosos xenes, despois de estudar, claro, do tempo xeolóxico. A diferencia é porque nós sabemos reconstruir un proceso. A ninguén lle chama a atención, por exemplo, que un arqueólogo chegue a unha ruína dun castro ou unha ruína dunha vila romana e entenda todo. Bueno, pois nós somos o mesmo, o que pasa aquí son procesos e non homes, non? Entón entendemos os procesos, entendemos o tempo que leva a un proceso, darlle unha forma, unha morfoloxía ao terreno, e por eso, claro, todo iso o temos incluído dentro de nós, por eso entendemos un pouco o conceito do tempo, aínda que nós morramos cando nos cadra morrer, claro, que eso é certo, non? Pero sí, é verdade que o problema é, primeiro, facerlle comprender a xente o conceito de tempo xeolóxico e despois é que falamos para nós. E iso non pode ser. Se ti queres ter un impacto na sociedade, ti tes que falar para todos.
tes que estar ao nivel que che pidan, se é un neno, se é unha persona que non ten. Ese é un defeito que ata hai pouco tempo nos tivemos de falar para nós e non falar para os demais. Ese supoño que é o principal problema, non? No es por reivindicar la geología, pero en general los investigadores y los científicos tenemos que saber vendernos mejor. Vender a la sociedad que lo que hacemos es útil, es necesario. Desde la geología es fascinante encontrar cómo la gente que no conoce estos procesos, que no entiende el tiempo geológico, cuando se le explica, cuando visita una aula geológica, cuando va a visitar un paraje reconocido por su interés geológico, es fascinante ver la admiración, realmente el asombro que sienten porque de repente se les abre un mundo ante ellos. Como bien comentabas, Juan Ramón ha estado involucrado en algunos proyectos pues para dar a conocer estas cuestiones, ¿no? Pues en el Courel, en Quiroga, colaborando en la formación de obra geológica. Yo procedo de una zona minera, yo soy de Ponferrada, muy ligado a la zona de Villalbino, donde es mi madre. Y allí Ponferrada é seguidor do Depor. Seguidor del Depor, de Atleti Bilbao, no quiero mentir. Pero vamos, seguimos así. Sí. El caso es que vivo en una zona en la que, procedo de una zona en la que lo que estáis contando aquí respecto al wolframio, toda la riqueza que dio y que finalmente no se ha recuperado o no se ha mantenido del todo, y desde luego toda esa riqueza inmaterial que se va perdiendo, en estos lugares comienza a haber iniciativas para recuperarlas, y recuperarlas a través del conocimiento geológico, porque esa riqueza venía a partir de algo geológico, la mina. Se están llevando iniciativas en ese sentido para dar a conocer no ya lo que es la investigación actual, sino la aplicación de esa investigación a un momento del pasado que fue relevante en cada una de esas regiones. Y que eso implica más cosas, implica todas estas labores que estáis haciendo aquí, implica esa relación con la geografía humana del entorno, y no solo la geografía física. Y a mí me parece algo fascinante. Eu non podo deixar de ter un pouco de melancolía cando vexo todo o que é o problema da minería. De feito, de toda España e probablemente de toda Europa, a primeira parte de Europa que tivo un mapa xeolóxico moderno foi Galicia. Foi feita por un alemán en 1832-34. Este home que percorreu Galicia cando era unha rexión aínda máis deprimida do que eran nos tempos do Wolfram da Segunda Guerra Mundial. El era un home que se desesperaba, non? É un home que amou profundamente a Galicia, o que quera ler o seu libro e os seus cadernos de campo que están a dispor deles na rede, non? Se decatará de que ese home amaba Galicia, admiraba Galicia. Pero el, unha das cousas que dixo precisamente en Ourense, precisamente co Wolfram, chegou un monte que chamaba o Monte Valsidrón, que non sei onde está, cerca de Ribadavia, e viu as pedras de Wolfram tiradas polo monte, e dixo, como pode ser? Maravillas, e como pode ser que haxa un pobo tan ignorante que deixa esta riqueza tirada polo chan? E dixo eso en 1834. Este era o señor Schulz. Guillermo Schulz, exactamente, non? Claro, o problema é que nós tivemos unha minería excepcional en canto a wolframio, estaño e ouro, e despois tivemos o mapa xeolóxico e un home honrado que non se aproveitou deso, que describiu esa minería e que dixo onde estaban. De feito, toda a xente que viu despois estaba lendo ese libro as agachadas como se fora o Ciprianillo para ver onde estaba a mina de tal. El descubriu o lignito das Pontes, descubriu todo, o cobre. E como desaproveitamos unha e outra vez, cando menos agora, aínda que sexa un pouco despois de pasado todo, estamos vendo o que perdemos, non? Pero a ver se algunha vez empezamos a ver as cousas antes de perdelas, para aproveitarse delas. Aí os xeólogos estades agora intentando poñer en valor a vosa especialidade, están iniciativas como o Xeodía, que ahora xa empeza a rular con forza, hai xeoparques, bueno, está a cousa turrando para arriba. Nos temos en Galicia rochas moi antiguas que poden ter 1150 millóns de anos e rochas moi modernas de agora, por exemplo, as escombreiras das canteiras de lousa no Courel, esos son de agora, non? Entón temos unha variedade de rochas moi grande, moi grande. Pero as rochas graníticas donde armou o Wolfram, non?
son as primeiras que se fixeron en Galicia, no sitio actual. As outras, como decía Cunqueiro, viñan de lonxe, non? Pero estas se fixeron aquí, precisamente. De maneira que estamos falando de algo que se nos herdou a nós hai 350 millóns de anos e que se fixo para nós. Que, lamentablemente, non aproveitamos nós, aproveitaron outros, non? Que sabían máis que nós, non? É unha lección para aprender. Non somos unha terra perdida, sen recursos minerais, sen pobre nen nada, non? Somos unha terra rica, que tiña de máis riqueza e próxima aos centros de consumo, que era o norte de Europa, e non soubemos aproveitala, e temos que aprender do pasado, non? Outra cousa que non ten nada a ver con isto, me chamou a atención a descripción que fixo como se chama, Darío o da mina. Fixo unha descripción magistral de como aparecía o Wolfram, que non a faría ningún xeólogo. Dixo, en vetas, en veas, que desprendía, e despois en granos diseminados na rocha. É increíble. El sabe xeoloxía práctica, non? E nós, o millor, non teríamos descrito millor como aparece o Wolfram, dunha maneira máis sencilla, máis simple, que a fixo tan acertadamente Darío, non? He visto ese tipo de conocimiento también en antiguos mineros de carbón, allí en Villablino, en la zona de la Ciana. Y es que la realidad es que la geología, como la biología, son ciencias básicas que cualquiera que tenga interés puede aprender y pueda saber muchísimo. Profesionalmente te puedes dedicar a lo que sea, y profesionalmente dentro de la geología vas a saber de aquello a lo que te dediques. Pero es una ciencia agradecida en el sentido de que tú, lo que puedas estar leyendo hoy porque te gusta, puedes ir esa misma mañana o esa misma tarde a ver si lo encuentras en el campo. Tú puedes tener un mapa y saber qué rocas aparecen en tu casa, bueno, en tu casa, en tu entorno. Y puedes ir a buscar cosas, puedes ir a buscar elementos minerales, estructuras geológicas. Es una ciencia que, si te has dedicado a ella, no necesitas el título en la pared para conocer. Otra cosa es para trabajar, pero para conocer, para disfrutar de ella, no necesitas que el título te lo den en la facultad. Darío, alguna vez te chamaron xeólogo, como te acaban de chamar agora? A eminencia aquí en Xeoloxía en Galicia te acaba de decir que eres un xeólogo práctico do que non hai. É a primeira vez que non sei se te teñen dito máis veces. Darío non estudiou, pero dalle razón a esos dous señores no asunto de rochas, que Monteneme está, nem máis nem menos, cando se pasa por unha autopista que hai unha montaña cruzada, non hai unha rocha que estea dereita a plomo. Están todas en ser de Barilongo. Todo Monteneme e todas cantas rochas hai onde fan as autopistas. Porque usted ahora busca aquí a ramilla ou o filón e vai por aquí abaixo, pero a ramilla termina aquí, porque vai así. Está facendo agora o sexto coa man, así moi claro de porque como vai. Veixei moitas veces a esas ramillas e esos pozos. Xa algunha vez que iban ganxando e non agarraba ben aí igual que aí abaixo. Digo, es otra demostración práctica de conocimiento de lo que es un plano geológico y cómo interacciona con la topografía. Lo que nosotros estudiamos y llamamos cartografía y podemos estar un tiempo ahí peleándonos con los mapas, es mucho más sencillo. Hay que enfrentarse a ello de la manera que sea, trabajando, por ejemplo. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Para nós foi unha auténtica alegría ter compartido este tempo de parolada e con xente tan diversa, pero toda ao redor de toda esta semana do Wolframio que monta a Plataforma de Defensa do Monteneme. Quería darlle as grazas a Darío Barreiro pola súa experiencia vital,
tamén a José Manuel Menéndez da Asociación Ambiental Senda Nova, José María de la Viña, profesor aí de toda a vida do Alfredo Brañas, daqui de Carballo, a Víctor Barrientos, a Juan Ramón Vidal Romaní, xeólogo ilustre dos que temos en Galicia, e especialmente tamén a Adrián Iris, que nos liou a todos, e que teño que dicir que nós fomos a moitos sitios, pero sitios nos que non lo puxeran tan fácil, que nos dixeran, podes falar con esta persoa, con esta outra, non te preocupes, que xa te busco eu a todo o mundo. Isto non nos acontece todos os días. Polo cal, bueno, pois os de Efervesciencia vamos moi encantados de coñecer o Monte Neme. Moitas grazas a todos. Gracias. E o vindeiro mércores ás 12 da noite volveremos os de Efervesciencia á Radio Galega con máis historias interesantes. Adeus.